O domingo 23, o previo o de Entroido, é desde hai 57 anos o día da festa do cocido de Lalín. Foi a primeira en toda España en ser declarada de interese turístico e en 2020 lograba tamén a distinción de interese turístico internacional. É unha festa da que se podería falar moito, aínda que para promocionala os de Lalín prefiren apelar aos nosos sentidos. Non hai mellor presentación pro cocido de Lalín que o cocido de Lalín. Ten un encanto ese de que é como cando ibas a casa da tua abuela e entras no local e ten ese recendo, ten ese ambiente de vapor. Ese ambiente que agardaba os presentes no acto desta mañá, aínda que como as nosas cámaras aínda non captan os olores, que todo se andará, houbo que dar algunha explicación. Al final son produtos todo moi do interior, como son os grelos. Neste caso, os grelos que hai no bodegón son grelos que plantamos nós. Ainda fomos a mañá por eles. Os garbanzos non os temos, pero despois as patacas son da zona, o unto, os chourizos son dos carniceiros de Lalín. Comida quilómetro cero, sen apenas pegada ecolóxica e con raíz, que ademais serve para dar a coñecer a gastronomía galega en todo o planeta. Este ano traemos a Takahiro Nakamae, que é o embaixador do Xapón. Ali sabedes que comen moito porco e importan moito porco de España. Pois a ver se facemos que lle guste máis o de Lalín e o galego. Estas accións de promoción internacional, pois desde logo que son moi importantes, eu diría trascendentes, pois para a promoción deste tipo de gastronomía invernal. En total, haberá neste domingo de colofón do mes do cocido máis de 30 actos co porco como gran protagonista que atraerán visitantes de todas partes e farán que Lalín volva traspasar fronteiras.